Desde que dispón deste botón, Anita séntese máis tranquila e segura. Porque se te pasa algo, tocas e xa está. E xa me contestan un momento. Bos días, Anita, atendería de teleasistencia de área de bienestar social da Deputación Provincial de Lugo, as chamadas atradas. Dígame, Anita, en que lle podemos axudar? Aos seus 90 anos, esta pulseira permítelle vivir sola no seu fogar e estar atendida ás 24 horas do día durante todo o ano. Pasa algo e quen chamas. Se chegas ao teléfono, bueno, pero se non chegas. Unha despreocupación para ela e para a súa filla, quen a acompaña. Hola, mamá, que tal estás? Sempre que pode. Porque é unha tranquilidade moi grande, porque en caso de que non estés tú aquí, pois sabes que está asistida en cualquier momento. Cada semana recibe unha chamada do centro de atención para comprobar que todo marcha ben. Pois nada, Anita, o sea que vai estar na casiña, non? Sí. Un biquiño para vos todos, moi grande, de min. Un beijinho, Anita. Muchas gracias por chamar. E gracias a vos. Estou moi contenta deles, que para min, gracias a Dios, nunca os necesitei. Pero me chamaron polos santos, polo cumpleanos, como estás, chamanme moitas veces. Unha atención e compañía que a Anita lle sae a coste cero. Ela é un dos 1.555 veciños da provincia que están a recibir gratis este servicio da Deputación. Agora, a esta lista sumaránse 180 beneficiarios máis. E o que facemos é aumentar, en este caso, un 13% o número de persoas que van a ser atendidas, prácticamente chegamos aos 1.800 persoas que van a ser atendidas e, ademais, non ten copago para as persoas. Ademais, o ente provincial mellorará o servizo coa instalación de detectores para caídas, gas ou fumes. Tamén instalaránse programas e móviles con sistema de xeocalización para garantir a seguridade dos usuarios dentro e fora do domicilio. E o que queremos é que calqueras persoas que o poidan necesitar, que estén posiblemente lonxe de familias ou que teñan servicios sanitarios, sociosanitarios lonxe, que teñan esa cobertura, para que en caso necesario se podan ser atendidas o antes posible e caso a saúde non corra ningún peligro. A institución provincial destina 750.000 euros para garantir a calidade do servizo ata o 2021. Hala, que te vaya bien, muchas gracias por todo. Gracias, adiós. Adiós, adiós. Un biquiño.